Os nosos escritores. Con eles ao fronte e as vosas voces sentiremos libertad das viñas e cores da nosa paisaxe. Pintos, Rosalía, Castelao, Seoane, Pempeira, Memoria Viva. Vai haber unha obra de teatro, despois vai primeiro a segunda. U. Utopía, compaxinar o desexo e a necesidade nos nosos soños. Festa. Ahora vale teatro. Un grupo de alumnos de sexto de primaria vannos interpretar unha das obras coas que participaron hai uns días no concurso Tíralle da Lingua. Oh, Marita, estás na casa? Pode entrar unha amiguiña? Entra, Xaquín, entra. Entra adentro ata chegar á cociña. Boas noites, Marica. Hola, Xaquín, e viñeches? Desde que non te vin, a bo fe, que moi falado te fixeches. Pasa aí pa detrás do lume e estate un pouco sentado, que vou chamar á filla para ir ao gando. Eu vouche alumar, Marica. Non, Xaquín, este sentado. Vou volver chamar á filla a ver se vén de contado. Antonia, que estás facendo? Como chegue ir a buscarte cun raio parto ao nubeiro, de min has de acordarte. Marica, ten paciencia, non te poñas enfadada, que ao mellor está aí o merlo dándolle a bicada. Xaquín, déixate de contos de merlos e de bicadas, que é mellor criar becerros que fillas mal educadas. Marica, ti fuches moza. Por certo, das ben honradas. Si, mulleres, pero daquelas tamén se cocían fabas. Daquela, meu Xaquinciño, non vi mozas rapadas, nin sabes por orilla que parecen algazadas. Marica, nos nosos tempos o candil xa se levaba, desde que adormecían os vellos, ben sabes que se apagaba. E vouche dicir ao que veño, que o tempo logo se pasa, xa son as 10 da noite e traigo as chaves da casa. Ben sabes que teño un fillo e é guapo como unha estrela. Véñoche pedir a filla se quer casar con ela. Ai, Xaquín, dáseme torta. Xúroche a palla do millo que a miña filla non quere o badrao ao teu fillo. Ben sabes que ten bos leiros, que seu pai, Deus mo perdoe, llos deixou na súa morte. Ai, aquel si que era un bo home. Cada vez que del me acordo, sempre nel estou pensando. Paso os días e as noites desesperada chorando. Podes ir da miña casa, levar a filla non a vedes, a ver me querer deixar só no medio destas paredes. Marica, escoita o que che digo, é mellor casar aos fillos e tú cásaste comigo así naide queda solo, disposto a levar un susto. Viviremos todos xuntos, dormiremos máis a gusto. Ai, Xaquín, ti las cousas tal xeito, tan modo, que o mesmo me estás poñendo convertidiña de todo. Agora nin siquera me acordan os difuntos. Dáme resacando penso que habemos dormir xuntos. Marica, dame unha aperta. Ai, Xaquín, que modo es? É mellor casar antes, non fagamos que nos pese. Eu teño 70 anos, aínda os fago pa xaneiro. Pois eu cumpro 80 o 23 de febreiro e máis atópome rufo de corpiño e marezala. Se Deus nos dá unha nena, teño forzas pa criala. Así que, marica, cando queiras, facemos o casamento. Ai, Xaquín, canto máis antes, para cumprir o sacramento. E da boda dos rapaces non falemos nada deles, que primeiro somos nós e despois que casen eles.